Na edición deste ano de Arte na Vila participan un total de 10 artesáns con diferentes exposicións e manualidades de produtos tan dispares como o coiro, a xollería, a madeira ou a cosmética, entre outros. Van participar 10 artesáns con diversas manualidades. Temos manualidades de coiro, de madeira, pedra, xollería, reciclase, complementos, roupa, calzado, cremas e sabóns naturais. Ademais, haberá 2 casetas dedicadas aos escritores María Victoria Moreno, homenaxeada este ano no Día das Letras Galegas, e a Carlos Mosteiro, autor local recentemente falecido, a quen o Concello decidiu este ano dedicarlle tamén o primeiro premio de literatura infantil. Durante os 2 días da feira tamén haberá distintas actividades complementarias, como poden ser xogos populares e música, nesta ocasión a cargo de Pulpiño Viascón, co seu espectáculo La Musicleta. Nestes 2 días de feria tamén haberá unha serie de actividades para animar un pouco ali os stands. Entonces o sábado desde as 6 hasta as 8:30 habrá xogos populares de Papo Rubio, que é un compendio de xogos autónomos e animados de temática agraria. E, bueno, pois aí hai xogos de O Galiñeiro, a Casa do Rato, a Carreira das Tartarugas, os Paspamoscas, os Porquiños. E despois o domingo xa sería pola mañán, aí a partir das 12:30, pois Pulpiño Viascón, que é unha orquesta, pois vai nos a traer os seus instrumentos máxicos